Terminada da aprobación do Inventario Xeral de Bens e Dereitos do Concello da Cerceda. É un traballo que se fixo a través dun convenio coa Deputación Provincial da Coruña, un traballo feito pola empresa Estudio Técnico Galego, e se queren comentar algo ao respecto, teñen a palabra, que no solicite. Bueno, pois, por parte do BNG, dicir que imos votar a favor deste inventario, que esperemos que tamén que se vaya achegando os novos cambios que haxa na maior prontitude posible e dicir que ben vido sexa este inventario, sobre todo por distintas catalogacións que se teñen feito das obras que hai no Concello. Moi ben, sometémolo polo tanto a voto. Querías contar algo, David? Sí, sin problema. Boas noites. Nada, tamén dicir que tamén que, desde o Partido Popular de Cerceda, que nos parece ben que haxa un inventario, que se actualice pois todo na medida posible, creo que o último que era do 2016. É moi importante, pois, igual que nunha empresa, nun concello, que saber o que se ten, o que nos costa, o que nos pode aportar, e, por tanto, o noso sentido de voto non vai ser a favor. Moi ben. É evidente que posteriormente pois habrá correccións, que lóxicamente traeremos a pleno tamén, futuras modificacións, porque iso é algo móvil que vai cambiando. Pois nada, agradecerlle as palabras de ambos e sometemos a votación este primeiro punto. Votos a favor, 13, abstencións e votos en contra non hai, polo tanto, queda aprobado. Pasamos agora ao punto da dación de conta das resolucións da Alcaldía e Presidencia das Concellerías Delegadas e acordos da Xunta de Goberno e as mocións de impulso ou control, que hai dúas por parte do Partido Popular. Boas noites. Empezamos coa moción do Grupo Municipal Popular do Concello de Cerceda sobre o superávit presupostario do ano 2024. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023 debido a que non se aprobou a nova lei de presupostos xerais para o ano 2025 nin se definiron os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financeira para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación na que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012, estabilidade presupostaria e sostibilidade financeira en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 2024 ao establecido na disposición adicional sexta da mencionada Lei Orgánica. Dada a actual situación financeira dos concellos e o retraso do Goberno de España en abordar o novo sistema de financiación autonómica, para que unha vez establecido pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locais facer fronte ao incremento dos precios dos gastos correntes, así como do capítulo de personal e prestación de servicios aos cidadáns. É imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financeira que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben os novos obxectivos para o ano 2025. Neste contexto, é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior, nos termos que establece a disposición adicional sexta que regula unha serie de reglas especiais para o destino do superávit orzamentario, que van desde a realización de inversións ao pago a proveedores ou a amortización de débeda. Polo exposto, solicitamos instar ao Goberno de España a que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025, nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade presupostaria e sostibilidade financeira, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupostario que van desde a realización de inversións ao pago a proveedores ou a amortización de débeda. Polo tanto, a urxencia desta moción, votos a favor, 13, abstencións e votos en contra non hai. Non sei se o portavoz do BNG quere comentar algo. Bueno, vamos votar a favor, entendemos que esta é unha proposta boa para o noso Concello e para as entidades locais en particular e non lle vemos especial problema. Bueno, pois, en principio, a valoración que queremos facer é o feito de que, a toda agora, os reales decretos lei viñeronse demonizando. Por lo tanto, non deixa de sorprendernos que agora se veña propoñendo un real decreto lei
nunha cuestión que, ademais, contextualizando, hai que darse conta que ven da época da Lei Montoro, que foi precisamente quen lle fixo pagar un pouco aos concellos todo o, digamos que, o déficit que tiña tanto as comunidades autónomas como o Estado, non os concellos en sí. Pero esa é unha realidade seguro, transversal, e que ten afectado aos distintos concellos é o feito de que probablemente somos os máis pordioseros. E outras administracións poden endebedarse, os concellos non. Outras administracións teñen outras facilidades, os concellos non. E os concellos somos adultos, e desde logo temos soberanía e capacidade de decisión. Despois, é certo tamén que, mentres esa foi unha medida contra a crise económica, a medida que veu posteriormente na etapa da COVID foi todo o contrario, que foi precisamente deixar conxeladas esas regras fiscais precisamente para que se poidera respirar. Eu creo que nese sentido a saída da crise foi moito máis positiva, foi mellor, non cabe dúda. O Goberno de España leva incrementado nun 35%, é certo que tamén o IPC se incrementou, as aportacións aos concellos, e eu creo que o que hai que facer nese sentido é a senda de estabilidade financiera, o teito de gasto, desbloquealo. É unha medida moitísimo máis estrutural. E neste momento está bloqueado por unha decisión do Partido Popular a nivel España, que é quen o está paralizando, non? Nese sentido, a nivel de financiación, pois tamén poñer en valor o feito de que se leva xa executado ou consignado na suma 25 millóns de euros para distintas actuacións en Cerceda por parte do Goberno de España, tanto a nivel industrial como tamén a nivel de investimento, moitos deses investimentos xa executados, como as famosas sendas pioniles do IDAE ou incluso a que está recentemente en execución, que é a senda pionil de Xermar a Ribasoutas, e no sentido da colaboración cos concellos en permitirlles respirar, tamén sería moi favorecedor, pois, por exemplo, o canon de Sogama, que está cobrando a Xunta, que non lle repercuta aos concellos, e que nese sentido se cambiara o modelo, que o canon da auga que se está recaudando en toda Galicia se repartira dun xeito igualitario, co Fondo de Cooperación Local, que estuvo congelado nos últimos 15 anos e agora subiu dun xeito moi liviano, tamén se reforce, porque todo iso sería moi de agradecer pola nosa parte, por non falar xa de actuacións que hai que acometer moitas veces pois, no ámbito da sanidade ou da educación, como xa teño repetido noutras ocasións, que non son da competencia dos concellos, non? Pero xa sin ir a iso, Fondo de Cooperación Local, reparto igualitario do canon, non aplicación do detrimento que poida sufrir Sogama aos concellos, porque cando hai beneficios, en ningún momento se repartiron eses dividendos cos concellos. Entón, os concellos non poden ser aqueles que pagan o pato cando as cousas van mal, pero que non perciben nada cando as cousas van ben. E agora é un momento de desarrollo en España, e ese momento de desarrollo económico que se está producindo, hai que atendelo asistindo aos concellos con medidas que sean estruturales. Por iso, o que nós propoñemos é instar a aprobar unha senda de estabilidade financeira e, desde logo, desbloquear tamén o teito de gasto para non atender isto dun xeito puntual, porque un Real Decreto Lei non deixa de ser unha medida urxente e abordada dun xeito moi particular e moi puntual. Bueno, ben, evidentemente, aprobar unha senda de estabilidade e medidas de carácter estrutural, pois, pode ser, vémolo ben, pero aquí a moción o que plantea é que se pida ao Goberno Central que esa autorización para utilizar o superávit. Entonces, se hai superávit normalmente é porque non se conseguiu gastar o presupuesto que estaba previsto. Entón, nese sentido, entendemos que a moción que o que propón é poder pedir esa autorización para utilizar ese superávit e que os concellos teñan máis financiación. O obxecto da moción, como nos ven pedindo moitas veces, pois é que falemos de financiación local. Pois estamos falando de financiación local e esta moción pois é pedir ao Goberno de España que se deixe que os concellos que teñen superávit que poidan utilizarlo nas necesidades que teñen. A partir de aí podemos plantear calquera outra moción
plantear estas medidas que propón vostede, pero neste caso o que buscamos é financiación para o Concello. Entón, insistimos na proposta de instar ao Goberno Central en que autorice o uso deste superávit. Antes decía, eu podo estar particularmente de acordo co do uso do superávit, pero unha vez que facemos unha moción que iso a nós, pois, desde logo, non nos implica esforzo, eu creo que hai que chegar moito máis aló, establecer unha senda de gasto e desbloquear o teito de gasto. Porque, ademais, esa sería unha cuestión moito máis a futuro. Non sería unha cuestión puntual, porque, ademais, volvo a decir, sorpréndeme moitísimo cando se levan demonizado nos últimos 7 anos os reales decretos de lei, que ao final que se propoña isto, que eu sei que non ven de vostedes, que ven do partido, pero é algo tremendamente sorprendente. Entón, nós anticipo que imos a votar en contra desta moción e imos propoñer unha emenda á totalidade que sería simplemente na parte resolutiva. Podemos aceptar en certa medida a parte de introducción, que xa o de menos, pero a parte resolutiva é instar ao Partido Popular en España a iniciar negociacións inmediatas co Goberno de España para aprobar o teito de gasto e a senda de estabilidade plurianual e a continuación entablar as conversas para sacar adiante canto antes os orzamentos xerais do Estado de 2025. Transmitir este acordo á Federación Española de Municipios e Provincias e pedirlle tamén que colabore para que saian adiante estas iniciativas que este pleno considera do máximo interese para os concellos de toda España. Non sei se hai que votar a emenda directamente, votas a moción e despois votas a que emenda. Primero la moción. Vale. Votamos entón a moción, votos a favor, 4, abstencións e votos en contra, non hai. Votamos agora a emenda que se presenta por parte do Partido Socialista, votos a favor, 9, abstencións, 1, votos en contra, 3. Queda, polo tanto, aprobada a nosa emenda e pasamos... Pois entón foi unha confusión, a verdade. Foi unha confusión, si está aprobada tamén. Fai ben resaltalo. Bueno, pois, non sei se pode repetir a votación ou o que diga o secretario. Podes? Non, a min, a ver, dame igual que... Total, do que nós decidamos aquí tampouco van tomar eles a decisión. Pero a verdade é que xo dei por feito. Despistoume tamén algunha erguedura de man que houve aquí un pouco extraña. Sometemos a votación, entón, ou non? Que para min dame igual, pero sometemos a votación. Claro, es que... Sí, pero ainda que foran eles dous serían 7-6, Bueno, es que a ver, Claro, aí é a cuestión. Sí, que eu creo que sí, Sí, levantou. Eu creo que sí. Bueno, podémosla someter de novo ou non? Bueno, pois sometemos entón a moción do Partido Popular a votación, votos a favor, 4, votos en contra, 9. Sometemos agora a emenda á votación, votos a favor, 9, abstencións, 1, votos en contra, 3. Pasamos á seguinte moción, que ten que ver coa declaración do 2025 como ano castelao con motivo da celebración do 75 aniversario do seu pasamento. Moción do Partido Popular. Moción do Grupo Municipal Popular do Concello de Cerceda sobre a declaración do 2025 como ano castelao con motivo da celebración do 75 aniversario do seu pasamento. En 2025 cúmprese o 75 aniversario do pasamento de Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, un dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todas as galegas e galegos e figuras senlleira da nosa cultura política. Existe un amplo consenso sobre a necesidade de conmemorar a súa figura e o valor que o pobo galego lle ten outorgado ata o punto de ser escollido como un dos seus símbolos. Consecuentemente, a Xunta de Galicia vende a de declarar 2025 como ano castelao e desde diversos ámbitos institucionais, así como numerosas entidades do tecido sociocultural galego, están a organizar unha ampla programación para enxalzar as importantes achegas deste intelectual galeguista en todos os eidos.
A grandeza deste persoeiro polifacético xa foi recoñecida en diversas ocasións, entre elas dedicouse o segundo ano do Día das Letras Galegas en 1964 e homenaxeado sucesivamente nos 25 e 50 anos da súa morte, así como infinidade de publicacións, actos e iniciativas diversas que se celebran con asiduidade co fin de poñer en valor a vida e obra de un dos nosos persoeiros con máis representación simbólica para o noso pobo. Os seus textos, debuxos, pinturas e demais creacións artísticas, o legado cultural e intelectual do escritor rianxeiro e o seu traballo activo polo prestixio da literatura, cultura e lingua galegas sitúano como unha das nosas figuras máis sobranceiras das letras e en particular da nosa sociedade en xeral. Tamén no ámbito político, Castelao está recoñecido como un dos partícipes directos do proceso de aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia do ano 1936. Así, o Parlamento de Galicia decidiu por unanimidade retomar os seus restos para ser enterrado no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en San Domingos de Bonaval, o 28 de xuño de 1984, ou celebrar o acto conmemorativo en 2024 de Castelao, primeiro presidente de Consello de Galicia, polo 80 aniversario da súa Constitución en Montevideo. Castelao convócanos sempre e únenos a todas e todos, e por iso estimamos conveniente que desde a Corporación Municipal manifestemos un apoio expreso á declaración do 2025 como ano Castelao e ás achegas deste intelectual galeguista tanto no eido da política como na da cultura. Polo exposto, solicitamos o Pleno da Corporación Municipal de Cerceda expresa o seu apoio á declaración do 2025 como ano Castelao co gallo da conmemoración do 75 aniversario do seu pasamento e como mostra de gratitude do pobo galego a esta importante figura senlleira da nosa cultura e política. Gracias. Esta moción 13, non sei se Alberto quer comentar algo. Sí, vou comentar algo. Primeiro, anticipar o voto a favor desta moción, que non se vayan acostumbrando os compañeros do Partido Popular a esta magnanimidade do BNG. E despois tamén dicir que, efectivamente, Castelao é de todos e cada un de nós. Pero, sempre hai un pero, agás dos fascistas e dos seus herdeiros. Temos que lembrar, por moito que lles pese ao Partido Popular, que Castelao foi o primeiro presidente que tuvo o noso país. E iso, recoñecer iso, sí que é facer xustiza por Galiza e por Castelao. E tamén teño que lembrarlle aos compañeros do Partido Popular que o seu fundador foi ministro con Franco. E Castelao, precisamente, tivo que estar exiliado por culpa dese home. Entón, ás veces temos que ter un pouco de coherencia. Tamén sei que é de ser ben nacidos, tamén ser agradecidos e tamén aceptar as rectificacións que poida haber no Partido Popular, pero, efectivamente, Castelao de todos agás dos fascistas. Bueno, nos anticipamos que, como unha declaración institucional, que é o que ven a ser, que vamos a votar a favor. Creemos que Castelao, que é unha figura que aglutina, e creemos tamén que na maioría das ocasións, salvo cando o capitalismo sufre determinadas crises ou salvo cando hai determinados cismas históricos, isto con respecto ao que dicía Alberto, o gran conxunto da sociedade, e sen dúbida todos os que estamos aquí representando o Concello de Cerceda, creo que estamos nun certo marco, nunhas certas coordenadas de moderación. Por lo tanto, eu podo entender o que vostede di, son datos históricos irrebatibles, está claro, pero eu teño clarísimo tamén que a xente do Partido Popular que hoxe presenta aquí esta moción nin son franquistas, nin son fascistas, hai que mirar adiante e, desde logo, nós nese sentido vamos a apoiar como unha declaración institucional o que o Partido Popular aquí propón. Non sei se... Sí. Sí, solamente quería decir que comparto as súas palabras que hai que mirar para o futuro e non para o pasado. E Alberto simplemente quería decir que os presidentes da Xunta elígense nas urnas e no tempo de Castelao na República non houve eleccións libres nin democráticas. Por tanto, vamos a olvidar o pasado, vamos pensar que Fraga tamén tería as súas cousas no pasado non tan boas, pero así que despois na transición foi un pilar fundamental para ter a Constitución que temos hoxe en día. É simplemente eso.
Non sei se Alfonso quer añadir algo máis. Eu non xa dixen que ser ben nacidos tamén ser agradecidos e tamén aceptar os erros do pasado e certas cuestións. Teño que corrixir o compañeiro David que nos tempos da República había democracia e había eleccións. Cando non houve foi justamente nos tempos de Franco. Entón, justamente, Castelao, cando se presentou o Estatuto do ano 36, efectivamente, que iba a ser, ou foi aprobado, pero ao mesmo tempo tamén xa foi cando Franco e os seus secuaces se levantaron en armas contra o poder establecido democráticamente. Entón, eu non lles chamei a vostedes, nin fascistas, nin os herdeiros, solamente dixen que Castelao é de todos, menos dos fascistas. Entón, polo tanto, xa está dito todo. E eu non teño, efectivamente, hai que mirar para diante, pero sempre tamén tendo presente o pasado. Bueno, simplemente incidir que efectivamente na República votábase, en tempos de Franco foi cando non se podía votar, tamén na República se aprobou o sufraxio feminino no seu día, e despois incluso había unha discusión histórica que é moi interesante, que as feministas negan, habría que ver se é certo ou non, que as mulleres ao ir á misa precisamente foron as que máis votaron á dereita no ano 33, cando quen lle autorizara o sufraxio fora á esquerda. Pero, bueno, son debates que quedan sempre aí na historia e pinceladas que eu creo que son interesantes incluir. Efectivamente, na República votábase, e efectivamente a Castelao chegoulle a longa noite de pedra coa chegada do franquismo ás institucións a nivel español, pero insistir, non, eu creo que é unha figura que aglutina, eu creo que nese sentido que hai que mirar adiante, e, polo tanto, nós desde logo non podemos introducir ningunha mácula o que aquí expresa o Partido Popular, e nese sentido, dicir tamén que vamos a votar a favor desta cuestión como unha declaración institucional que, ademais, polo visto, une a todo o pleno e é de felicitarse nese sentido. Procedemos, polo tanto, á votación desta moción. Votos a favor, 13, abstencións e votos en contra non hai. Pasamos agora ao punto de rogos e preguntas. Comezamos polo Partido Popular. A Constitución prevé que a oposición das corporacións realicen a función de control do Goberno e iso é o que facemos no PP de Cerceda. Para iso pedimos documentación en agosto e en principio de setembro ao Goberno local. No pleno de setembro do 24 recordamos a documentación solicitada pendente de entrega e no pleno de novembro do 2024 volvemos a recordar a documentación solicitada. En ambos plenos o señor alcalde contestou que se facilitaría a mellor brevidade posible e que depende un pouquiño da Secretaría Xeral o aporte desta documentación. Esta semana recibimos, por fin, a documentación relativa á radiotelevisión de Cerceda e pedironos maior detalle dos decretos de pago das facturas por máis de 965.000 euros que vostedes aprobaron no pleno de xuño do 2024. Polo que, a día de hoxe, seguimos esperando a seguinte documentación. Os decretos da alcaldía ordenando o pago de facturas de servicios municipales con informes desfavorables da intervención e secretaría e os respectivos informes. Por tanto, o noso rogo é que tras máis de 4 meses desde a solicitude de documentación, volvemos a reiterar a petición do aporte de documentación solicitada e para permitir a función do control do Goberno. Bueno, pois eu, efectivamente, é unha cuestión da Secretaría, eu nese sentido trasladarles que as solicitudes non poden ser por apetencia, teñen que ser motivadamente, peticións concretas e motivadas. Xa temos dito nalgúnha ocasión e iso é o que se me traslada. Eu, lóxicamente, iso non forma parte do meu traballo. Se podo dar un consello, se podo facer unha valoración, desde logo está unha petición moi aberta. Decretos da alcaldía ordenando o pago de facturas de servicios municipais con informes desfavorables da intervención e secretaría e os respectivos informes. Lóxicamente, eu creo que sería procedente concretar e, desde logo, motivalo. Vale? Pero é unha opinión, desde logo, de cara a desatascar esa función, que non é unha cuestión miña. A primeira pregunta fai alusión ao trazado da liña de alta tensión Bustelo-Baralláns a Meirama. Comentan os veciños que a Asociación de Veciños polo Rural de Rodís se le presentadas varias alegacións ao trazado da liña de alta tensión a Meirama. Vimos na prensa tamén que o Concello de Cerceda tamén ia facer a oposición ao trazado desta liña e o prazo remata mañán viernes 30 de xaneiro. Queríamos preguntar se pode confirmar se se presentou a alegación do Concello ao trazado e se é que sí,
se podía explicar un pouquiño en que se basa esa alegación do Concello para que a coñeza o Pleno e tamén os veciños. Vamos a ver, efectivamente, as alegacións neste momento están presentadas. Nós tamén estivemos en contacto con outros concellos para, de algún modo, unificar a nosa acción. E o certo é que céntranse nunha serie de cuestións. Por un lado, a tramitación conxunta. A línea de alta tensión non é unha parte separada do que ven a ser o parque eólico. Por lo tanto, fragmentar a tramitación é algo do que estamos completamente en contra desde un punto de valoración técnica. Vale? Porque, lóxicamente, aínda que despois se lle poidan incluir pinceladas, quen fai as alegacións, neste caso, é un técnico. Por outro lado, nós solicitamos claramente que se paralice, entre outros motivos, porque ten incompatibilidades urbanísticas coas normas subsidiarias do Concello de Cerceda. Hai que recordar que isto é un acto regrado, non é unha cuestión que dependa da vontade, non depende da vontade política de ninguén. É un acto regrado, como podría ser, por exemplo, unha licencia urbanística. Daí a importancia de centrarse precisamente naqueles aspectos nos cales é moi posible que se poida infringir a lei. E aí é onde fixemos fincapé. Outro aspecto moi importante, a proximidade aos núcleos de vivendas. Hai algo que foi moi manido nos distintos informes e nas distintas alegacións a proxectos deste tipo que se levan desenvolto dentro do Concello de Cerceda. É o feito de tratar de unificar circuitos nas distintas liñas. Porque, ao final, o que se está tecendo é unha tea de araña nunha zona que, lóxicamente, vai ter moita acumulación deste tipo de iniciativas, porque hai unha subestación na zona da Carral, hai outra subestación na zona de Meirama, e, desde logo, pola búsqueda do beneficio e por non pasar esforzo, o que non se pode facer é non tratar de aglutinar líneas, cando é posible, e cando, ademais, reduciría en grandísima medida o risco de incendio. Por outra parte, algo que fala moi mal da iniciativa é o feito de que en núcleos poboados, como ven sendo o Tourío, como ven sendo Recegulfe, como ven sendo Pau do Lobo, por citar casos, nin siquiera se dignan a soterrar a liña. Que as afeccións para a saúde que iso conleva. E esas afeccións para a saúde, desde logo, tamén as subliñamos nas nosas alegacións. E despois hai outra cuestión, que son os propios recursos, non? Hai recursos, como ven sendo o turístico da Vía Verde, que se estamos traballando nela con toda a ilusión, cunha asociación que temos con distintos concellos e cun apoio monetario moi importante por parte da Deputación Provincial da Coruña, e terémola en conxunto que seguir mellorando. O que non é de recibo é que nos pasen por ela tamén unha liña de alta tensión destas características. Por lo tanto, nós estamos absolutamente en contra. E hai outro engadido deste proxecto. Nada bo, ningún interese saca o Concello de Cerceda, pero a moito interese que poidera sacar, e moito do desenvolvemento económico e de emprego que poidera xerar, a saúde está por encima de todo. E, segundo distintos dictames que nos aportan os técnicos internacionales e que están científicamente ben pertrechados, probablemente este proxecto podería crear afectacións na saúde. E iso vámoslo a sinalar e vámoslo a denunciar. É unha liña conxunta, sen dúbida, da que está facendo tamén algún outro concello, pois polo contacto que nós tivemos con eles, nese sentido, ter unha unión e ter unha acción pois que ao final que faga máis peso e que faga máis forza. No pasado 20 de decembro de 2024 celebrouse o pleno no que o Goberno aprobou a conta xeral do 23, e no que o PP de Cerceda votamos en contra polos errores existentes na documentación presentada. Pés de páxina do Concello de Sigüeiro, informe de intervención relativos á conta xeral do 22, cando falábamos da conta do 23. Por unha cuestión de organización, a Radio Televisión de Cerceda non tiña personal para poder emitir o pleno, polo que queríamos preguntar se están disponibles a acta do pleno. Ben, vamos a ver. Hai aquí unha cuestión importante. Os erros na documentación están naquel papeleo que se lle enviou a vostedes. Non son erros na documentación no que se aprobou en pleno. Eu, de feito, citei aquí unha serie de datos relativos á conta xeral do ano 2023 que son absolutamente correctos. Vale, entón, foi o que se lle transmitiu a vostedes. Despois, con respecto á televisión, era un pleno extraordinario. Pasou tamén nunha ocasión no mandato anterior, por algunha cuestión, pois,
esa fluidez na comunicación entre Secretaría e Radio e Televisión pois non se produciu, non lle avisaron, faltaban os medios, e a decir verdade, eu entereime in situ. Eu senteime aquí nesta cadeira e foi cando me dei conta de que non había cámara da televisión. Nese sentido, eu tamén lle solicito, salvo que viran a documentación media hora antes, cando chegue a documentación mal, que o digan. Vale? Eu creo que iso que é algo moi favorecedor, porque imagínense que a documentación mal fora a todos. É que por calquera motivo que o pleno que fora inválido, cando a conta xeral é fundamental, entre outras cousas, para temas tan trascendentes como a solicitar subvencións. Entón, a documentación estaba dende fai 15 días, non é un reproche, pero simplemente nós hubiéramos agradecido sabelo con anterioridade, porque non se trata do interés noso, nin de Alberto, nin do seu. Trátase dun interés público que é o poder aprobar a conta xeral e, a partir de aí, poder tamén tramitar solicitudes de subvencións. A pregunta era, existe xa a vídeo? Sí. Visto o informe de intervención facilitado aquel día do pleno en Man, vese que figuran máis de 2,5 millóns de euros con reparos de intervención á conta xeral do 23. E o orzamento de gasto do 2023 realmente acreditado no pleno dos orzamentos do 2024 ascende a 9,3 millóns, polo que os reparos de legalidade alcanzaron máis ou menos o 26%, que parece bastante. No informe de intervención da conta xeral do 2022 non aparece o importe con reparos. Según as nosas estimacións, aproxímanse máis ou menos a 1,5 millón. E considerando que a RPT, pola que se subiron os soldos dunha parte do personal foi en xaneiro de 2024 e empezouse a aplicar en torno a maio dese mesmo ano, podemos considerar que tanto no 2022 como no 2023 estaba na mesma situación no que se refire ao gasto de personal. E esta non é a causa do aumento dos reparos de legalidade do 2023. Dito isto, expoñendo estes puntos, vese que os reparos de legalidade en 2023 aumentaron con respecto ao 2022 e o gasto de personal non parece ser a causa. Queríamos preguntar se hai unha razón política que permita explicar por que os reparos de legalidade van en aumento. Mire, este é un diagnóstico equivocado. Os reparos non foron a máis, foron a menos. E máis, no dato que vostedes dan do 2023, serán reparos sobre determinadas cuestións, pero ten que haber máis, porque xa só a nómina, que se pagaba nese momento antes da RPT e tiña reparos, suma unha cuantía maior. Ustedes dense conta como vai haber no 2022 1,5 millón de reparos, que as nóminas reparadas cando o gasto do personal está por encima dos 2 millóns de euros. Hoxe, por exemplo, ante esta pregunta, Anabel fixo unha consulta interventora sen facer fincapé en todos os reparos, presentoume máis de 2,8 millóns de euros e ainda faltaban 7 meses de nóminas, que xa nos poñerían moito por encima dos 3,5 millóns. Por lo tanto, esa valoración que fan non é para nada real. Despois, os reparos do 19 ao 22, por decisión de intervención, non se mandaron ao Consello de Contas e empezáronse a introducir a partir do 23. Por lo tanto, iso é o que quería aclarar, non? Os reparos non foron a máis, foron a menos. E, desde logo, no capítulo 6, que é o que ten que ver cos investimentos, xa lles digo que se reduciron drásticamente dende a época en que eu son alcalde. Pero esa valoración que fan da conta xeral do 2022 de reparos de 1,5 millóns de euros é completamente errónea. Tiña que haber, polo menos, máis de 3,5 millóns de euros. Pero, ademais, vese facilmente no feito de que o gasto en nóminas xa é moi superior a ese 1,5 millón de euros e están reparadas. Boas noites e feliz ano a todos. Agaro que veña un ano cheo de saúde, de amor e de traballo. E falando de traballo, plantexamos a seguinte pregunta referente ao cumprimento do plan de inversións que tiña o Concello no 2024. Os orzamentos do 2024 presentáronse como os de maior esforzo inversor desde que vostede é alcalde. Concretamente, o anexo de inversións contempla 3.383.062,74 euros en obras. Dándolle unha revisión ao listado de obras previstas, vense bastante aínda sen executar.
Sabemos que algunhas empezaron agora no 2025, como son a senda peonil e ciclista de Ribasoutas a Xermar, o muro de Beirarrúas en Moucho, acceso a Abelleira e Boedo, depurador en Meirame e outros, pluviais en Sandián e outros, ampliación da Escola Infantil de Cerceda, reforma do Centro Social da Baixa, sustitución do pavimento do céspede artificial do campo de fútbol de Cerceda, acondicionamento do campo de fútbol de Rodís, iluminación estadios, constanos que isto está, mellora das instalacións deportivas do campo de fútbol Outeiro, reforma do muelle da antiga estación de Cerceda, acceso á Abelleira e Boedo, sinalización do Concello de Cerceda e reparación senda estación de Queixas. Estas obras en executar ascenden a en torno de 2,5 millóns de euros sobre 3,3 millóns que eran das obras, o que supón que o cumprimento é inferior ao 30%. O curioso é que o plan de inversións pon que o gasto previsto en 2024 é do 100%, en anualidades posteriores é 0 euros. A este ritmo, este plan de inversións dos orzamentos do 24 vai servir para todo o mandato, facendo sempre esta venta do mesmo plan. Cada día de demora é un agravio para todos os cercedenses, que ven como a súa calidade de vida se ve afectada por esta falta de xestión e previsión. Recordámoslle que hai veciños que seguen sin un acceso en condicións ás súas vivendas. No pleno de abril do 24 dicía varias cousas, entre elas que o Concello, ante cuestións que o avergoñaran, ia tratar de palialas e resolvelas. Como era o caso da última obra que mencionamos referente á senda da estación de Queixas, que verdadeiramente foi unha continxencia entre Deputación, Concello e veciños, pero que 7 anos despois segue sin ningún tipo de resolución. E tamén ese mesmo día dicía que vostede non era Santiago Pemán, e nós tampouco somos, pero dicímoslle que estamos vivindo un inverno de fortes temporais que fai moi complicado o día a día dos veciños que teñen a saída da súa casa e dos seus garaxes unhas sendas levantadas con pedras, maleza e terra, sen ningún tipo de sistema de drenaxe de auga. Recordámoslle tamén que as instalacións que ten o Concello hai que mantelas. O céspede dos campos de fútbol está causando innumerables lesións de fatiga muscular e traumáticas nos xogadores. Pedímoslle encarecidamente que asuma a súa responsabilidade de explicacións e, sobre todo, actúe coa dilixencia que queremos que este Concello merece. Abonda xa de estas promesas incumpridas. Planteamos dúas preguntas. Por un lado, teñen identificado a que se debe este cumprimento tan baixo e, por outro, se teñen pensada algunha medida para recuperar o ritmo inversor que tantas veces se repetiu neste Concello. Vamos a ver. Con respecto a esta pregunta, hai unha serie de incorreccións ou de confusións que son flagrantes baixo o noso punto de vista. Quero dicir, esta é unha moción que unha pregunta que buscando a palla no ollo alleo non ve a viga no propio. Eu voulles explicar por qué. Para empezar, moitas das obras que citan aquí están financiadas por outras administracións, a grandísima maioría. As obras financiadas por outras administracións, obviamente, tamén dependen dos prazos de outras administracións. Iso, punto 1. Ben, despois hai unha serie de erros. Senda peonil e ciclista de Ribasoutas a Xermar na AC 400. Efectivamente está en execución. Contratada no 2024, computa no orzamento do 2024. Non computa en ningún outro orzamento. Un muro de escollera en Beirarrúas no Moucho. Pero esa obra está feita. Esa obra leva máis de medio ano executada. Polo tanto, tampouco ten sentido que este aquí. Acceso da Abelleira a Boedo. É unha obra que está no pos do ano 2023, financiada tamén por outra administración, que, lóxicamente, unha vez que aproba os fundos, virá, cando sexa posible, depuradora en Meirame e outro, exactamente igual. Pluviais en Sandián, Rondís e outros, exactamente igual. Ampliación da Escola Infantil de Cerceda, que leva unha parte subvencionada pola Xunta e outra parte maior de investimento por parte do Concello, o noso Concello, ao igual que outros moitos, tivo que facer unhas adaptacións, como a maioría, para, por lei, cumplir cos requerimentos que a Xunta lle marca para obter a subvención. Por iso se habilitou unha prórroga do ano 2025 ao que se acollen os concellos e que se vai extinguir este ano e, polo tanto, se vai executar este ano, tampouco é responsabilidade do Concello. Reforma do Centro Social da Baixa xa estaba contratado no 2024
E despois explicará a situación Cristina tamén con respecto a unha pregunta de Alberti sobre o mesmo tema, sustitución do pavimento da céspede artificial do campo de fútbol de Cerceda, había ese compromiso por parte da Diputación, ese convenio vais a aprobar a priori en abril deste ano 2025. Pero ese é algo que descoñeces cando faz os orzamentos de 2024. E unha vez que sacas adiante eses orzamentos, pois, lóxicamente, o que tratase é de habilitar crédito e de darlle abasto a todas as cuestións que poidan xurdir. Pero sobre cifras tamén lles explicarei. Acondicionamento do campo de fútbol de Rodís, contratado xa neste momento. Computa no orzamento 24, unha vez máis, iluminación dos estadios, efectivamente, incluso vostedes o dixeron, xa está executada, contratada durante o ano 2024, computa no 2024. Mellora das instalacións deportivas do campo de fútbol do Outeiro, computa tamén no 2024, está contratada xa do 2024, porque hai que decir algo moi importante, xa durante o ano 2024 tamén se facían outras moitas obras que viñan de atrás, de outros anos, e que hai unha cuestión que é moi importante resaltarlles. O anexo de investimentos non é un compartimento estanco, é unha cuestión viva en sí mesma. E os distintos orzamentos pois van avanzando e vanse adaptando. Reforma do muelle da antiga estación de Cerceda. Eso, en principio, iba habilitado para unha serie de cuestións, pero tamén é certo que temos aí outras oportunidades de financiación, e nesa en particular, si é certo que temos parada neste momento. Accesos á Abelleira e Boedo, pos Plan de Obras e Servicios da Diputación, sinalización no Concello de Cerceda. Está realizada esta obra. Reparación, senda, estación de queixas. Desta vou falar ao final porque parece que é a que máis parágrafos merece. Despois di, estas obras en executar ascenden ao entorno de case 2,5 millóns en executar sobre 3,3 millóns, o que supón que o cumprimento é inferior ao 30%. Xa completamente rebatida esa cuestión. E di, o curioso é que no plan de inversión pon que o gasto previsto en 2024 do 100% e en anualidades posteriores é cero. Será unha broma. Alguén cree que o Concello, a partir do 25, que vai investir cero? Quero decir, o gasto previsto en 2024 é do 100%, e en anualidades posteriores é cero. Non hai que marearse ca documentación. Pero quen vai crer que é cero? No pós, que aprobaremos a semana que ven, xa vai ir máis de 1,5 millón de euros en investimento, que somos dos poucos concellos que non vai pedir nada, absolutamente nada, para gasto corrente. E van a ver. Por lo tanto, nese sentido, vai haber continuidade. Non imos estar vendendo permanentemente estas obras. Imos aprobar outras moitas máis das que se levan feito. E despois aclararlle unha serie de cuestións numéricas. Durante o ano 2024 desto, há 1.598.000 euros, 712,73 xa gastados, 676.171,23 en execución, 977.409,24 retido en tramitación. O total son 3.252.293,20 euros. Pero non se trata de números, que ao final a xente que lle falemos de 3 millóns, de 500.000 euros ou de 1 millón de euros, é totalmente irrelevante. A xente o que ve é a realidade, e cada quen interpretará a súa maneira. E, afortunadamente, as opinións non son iguales as de todos, e así ten que ser, está claro. Pero, volvo a decir, os orzamentos son continuos cada ano, non son compartimentos estancos, e os anexos de inversións son continuos cada ano, non son compartimentos estancos. E o que si me comprometo é, salvo cuestións nas cales pode haber unha variación, como lles dixen, do muelle, que era unha das obras que citaban aquí, nós as obras que aprobamos executámolas. Executámolas. Porque eu, obviamente, non serei tan bisoño como para traer algo aquí que non se pretenda facer. Vale. Despois, con respecto á senda na estación de Queixas, que é o que lles quedara pendente, se non me equivoco, no ano 2018, nunha actuación da Deputación Provincial da Coruña, aclararlle que eu non era nin alcalde. Entonces, entre a Deputación e os veciños, é certo que o proxecto era o Concello, está a cuestión, e nós imos ir a resolvelo. Lóxicamente, sí. Pero todas estas inclemencias ás que vostede fai referencia aquí, se deixara seguir como estaban,
pois non sabemos tamén se iba a estar en mellor situación ou non. Eu non podo entrar a xulgar iso. Os veciños tuveron durante 7 anos a oportunidade de levar á xusticia á Deputación Provincial da Coruña, decidiron non facelo. Eu comprometínme e aprobei aquí en pleno a atender esa obra, esa senda, e desde logo vámoslo a facer, que non lle capa duda. Aclarando unha cuestión, para min é que menos me responsabiliza, e desde logo, aunque sea a que merece maior espacio, non é nin de lonxe a máis importante, é a que menos lle afecta ao Concello en canto ao que é a responsabilidade do Concello, porque esa obra non está mal por culpa do Concello. E desde logo houve moitas posibilidades de facer as cousas de outra maneira. Eu xa sei que lle interesa esa cuestión, pois xa lle claro, facilmente. Nós demos a orde de licitala a finales do ano pasado, e así ou non. Naquel momento viuse que o proxecto, que no seu día, ademais, enseñáramos ali na zona da estación, a vostedes, pois que non estaba ben actualizado de prezos, que había que incrementalos, é no que estamos agora. Entón, en canto se incorporen os remanentes, xa se vai contratar, con cargo aos remanentes do orzamento 2024. Polo tanto, eu, obviamente, non son meteorólogo, son sociólogo, eu podo facer predicións sociolóxicas ou demoscópicas, non podo facer predicións de meteoroloxía, igual que tamén vostede é podóloga, non será experta nisso, pode serlo. Pero, independentemente, mal tempo, circunstancialmente, vai non haber sempre. Pero se falamos seriamente do que hai aquí, a cuestión é esa. Entón, vaise facer. Que vostede decida, pois, dedicarlle máis párrafos a esa obra que a outras cuestións, pois é algo que no seu día lle reprochei, eu volvo a insistir. Por lo tanto, pareceme nese sentido unha pregunta interesada, non cabe dúbida, e no sentido da primeira parte é unha pregunta desacertada porque se basea en datos que non son correctos. Entón, iso é intentar tirarse á piscina pero sin haber auga. Non use a demagoxia, xa nos aclarou que non temos dereito a réplica, pero que uns veciños vayan ao tribunal contra a Diputación da Coruña, moi fácil dicilo, mentras un concello vai cos cartos dos veciños. Vostede quedou e dou a palabra ali de solucionalo e van 7 anos. Teño interese, sí. Sí. Desde o ano 17. Teño interese, por suposto. Non vivo eu sola ali. Somos moitos veciños e creo que é unha cuestión de interese. Vostede, é verdad que non era alcalde, pero colleu un legado como Partido Socialista, e o anterior alcalde fixo as cousas como as fixo. Non culpe aos veciños, porque a mesma Deputación dixo que non cumplía a normativa. Continuamos, que tamén temos para o xalo. Bueno, non teño dereito. Sobre esta cuestión, non, por suposto que espero a pregunta do xalo. Mire, eu dei a palabra moi recientemente, No, é que eu no 17 non era nin concelleiro. E no 18 non era nin concelleiro. E esa era unha obra que nun primeiro momento se explorou ca Diputación Provincial da Coruña. Entón non responsabilicen ao Concello cando ali se detectou, e incluso non sería moi bo que isto saia ao público, cando ali se detectou que neses puntos kilométricos a Diputación xa fixo obra e, polo tanto, non pode financiar máis. Eu se meto esta obra no POS, xa non me autorizan. Xa non me autorizan. É absolutamente imposible. Polo tanto, vámoslo a cometer nós. Estou dicindo cales son as razóns, con toda a empatía do mundo. E voulle a facer, e digo aquí dentro de todo o mundo. Por qué? Porque en Cerceda todo me importa. Ainda que non sea da miña atribución, da miña culpa, nin da miña competencia. Que non o é. Que non o é. E aquí estamos para mirar polos de todos. E a miña obriga, sempre, é dicirlle as cousas como son. Porque vostedes tampouco veñen aquí, supoño, que a dicirme aquilo que me resulta agradable. Unhas cousas serán agradables e outras non o serán. Pero a miña obriga é dicirlle as cousas como son e atender, con todo o respeto do mundo, como sempre fago, e con toda a empatía, a pregunta que vostedes me trasladan. Que non a presento eu, preséntana vostedes. Eu respondole amparándome en datos obxectivos e en datos irrebatibles. No seu momento falouse que a Deputación exploraron ali, foron unhas técnicas da Diputación, que aí sí que xa era o alcalde, estaba a Diputación metida no tema, e a Diputación concluiu que como aqueles puntos kilométricos xa recibiran financiación nos últimos anos, en X anos non se podía facer. Esa obra certificouse en falso, non a certifiquei eu.
É unha responsabilidade legal, baixo o meu punto de vista. Non a queren atender? Perfecto, nese escenario estamos, facéndoa. Que se espera un pouco, ou igual que outras obras do orzamento 2024, que entran computan no ano 2024 e se fan e se atenden. É que tardan algo, sí, como tardan outras. Como tardan outras. Non é máis importante. É máis lamentable? Sí. É culpa do Concello? Non. Vais a facer? Sí. Creo que se debería abarcar cuestións de interés público sin falar só do Dun, ou principalmente do Dun. Tamén, por atos diante da casa tamén está en Catrina. A Cristina tamén me pide unha senda cara a dela. Lóxicamente non me vai vir pedir aquí. Nin Alberti que o leve ao polígono industrial a ofrecer pois, os seus servicios como diseñador gráfico, nin Alfonso que lle abra unha calle en Ribas Outras pagando o Concello. Evidentemente, eso non o van facer, porque é lóxico. Entón, eu creo que se lle dá demasiada importancia a unha cuestión particular, porque non deixa de ser un interés seu, que son unhas cuantas casas, e aquí estamos para mirar polo ben de todos, polo ben do público. Polo ben do público. Seguimos. Creo que no mandato que levamos as preguntas e rogos que se fixeron para diversos colectivos neste Concello foron múltiples, como para que diga que miro polos meus intereses persoais. E si foi, vostede di que non, foi tamén culpa do Concello que se esqueceron no proxecto técnico de contemplar as entradas ás casas cando se fixo, e que hai casas e veciños que teñen que entrar a elas é unha obviedade. Entón, queda moi bonito, tanta parafernalia, pero hai que ser un pouco máis honestos. E xa yo adianto, cumplín a palabra de que en todo o ano 24 non iba a mencionar nada. Empezou o 25, hasta que se execute, e cada veciño que necesite que se reclame algo en cada pleno fareino, pos meus e pos doutros, como xa vimos facendo. Seguinte pregunta do Xalo. Esperen, sí, por claro. alusións. Debatimos, o xorrón non Un proxecto entra. non, foi vostede quen o iniciou. No, pero eso non vale. Lóxicamente, eu se lle deixo falar, como pode comprender, teño que responder. Vale, pois así o fago. O proxecto técnico non ten que incluir as entradas ás casas. Iso pode explicar Francisco moito mellor que a min. O proxecto técnico non ten que incluir as entradas ás casas. As entradas ás casas o que deben ir é encasilladas no que ven a ser a cuestión das unidades de obra por prezos. E, home, só faltaba que viñera aquí 2 anos sin pedir nada para o público. Eu moito máis esperaba, Eu moito máis esperaba desa política branca de apoio aos servicios sociales que non creo que causara máis de 3 ou 4 rogos e preguntas en ano e medio, que tempo tuvo de sobra. Por lo tanto, home, lóxicamente, algunha cuestión pública sempre se vai presentar, pero que aquí que se fai máis fincapé sobre unha cuestión que é interese eu tamén, é que esta obra que se vai acometer e que se vai facer tamén, xa llo digo claramente, é que se vai facer unha vez que se incorporen eses remanentes como acabo de explicar. Seguimos. Pois faga, que todo computa e nada executa. Reanudación de concesións de licencias para edificar a urbanización do Xalo. Preguntamos por este tema no pleno de novembro de 2023 e o señor alcalde dixo que o Concello de Cerceda xa estaba traballando no tema e o primeiro paso é firmar o deslinde con Carral como primeiro paso para despois actualizar a normativa urbanística e volver a conceder licencias de obra en o Xalo. Volvemos a preguntar no pleno de abril e maio de 2024 e a resposta é que en 2024 esperan novidades. En xullo, o señor alcalde comentou que xa se fixo unha reunión con Carral e están pendentes do documento técnico. En setembro, o señor alcalde comentou que xa había que había que facer uns cambios no documento técnico e preguntamos se xa teñen este documento para presentalo aos veciños e ao pleno. E por hoxe nada máis. Moi ben. Miren, todo computa, nada executa, o Concello leva executado máis de 5 millóns de euros en obras no presente mandato. Máis de 5 millóns de euros en obras. O sea, esa é unha frase banal, pero que non se basa en nada. É como o relato que intentaron facer na súa propia pregunta, pero que é un relato que non se enmarca en datos que sean reales, que intenta sacar punta a cuestións que son de perogrullo e que se entenden como é que un orzamento non arranca un exercicio e despois finaliza e xa arrancamos do outro compartimento estanco. Non, hai obras que computan no 2024 e así será. Pero outras moitas aprobaránse no 25, algunhas executaránse no 25 e outras máis adiante. É que non é arranca un ano e acaba outro e aí acabou o conto. E despois as tramitacións, é o que antes lle decía.
dependen de moitísimas cuestións. Por lo tanto, eu insisto no que antes comentei, é un relato que non ten dato. Todo computa, nada executa, queda moi ben. Pero, ao que ves a realidade, ese relato choca cos datos, porque todo se ve. E senón, xa a xente o interpretará. Eu, como antes dicía, fago predicións demoscópicas. Xa a xente o interpretará, porque, ao final, a opinión que teñamos aquí é de parte. A opinión é da maioría social. En ese sentido, nos considerámonos moi reforzados desde logo, no aprecio a todo o traballo a nivel de execución de obras que se ven facendo por parte do Concello. Que algunhas interesarán a algún concelleiro daqui? Sí, pero o máis importante é o interés público, o interés de todos, que é o que vimos aquí a defender. Dito eso, o meu compromiso, calquera inversión que haxa aquí, salvo que haxa un cambio drástico que se anuncie, como que comentei co do Muelle, sempre hai ese compromiso de executala. Insisto nesa idea. Bien, despois, con respecto ao deslinde do Xalo, no seu día había unha comisión de deslinde, cando era alcalde Pepe Liñares, pero non houve acordo entre Pepe Liñares e o noutrora alcalde de Carral, que era o señor Mouriño. Non houve acordo. Intentouse desbloquear outra vez esa situación, ademais había un goberno de coalición en Carral, no cal estaba o señor Pablo Couto tamén, e nesa situación estábamos cando eu tomo posesión no ano 2020, que ao igual que había compromisos de desbloquear cuestións que estuveran sempre atascadas, como ven sendo a aprobación da RPT ou a liquidación da Radio e Televisión de Cerceda, incluindo ese personal no propio Concello, había outra cuestión que era o deslinde do Xalo, o deslinde con Carral. Non había acordo con respecto a ese documento. Agora mesmo hai un documento, ten o Carral tamén. Imos ir da man con respecto institucional. Lóxicamente, nós temos que respetar os tempos de Carral. E temos que respetar a valoración que eles lle den a ese documento que, lóxicamente, están valorando dentro das súas propias instalacións e dentro da súa privacidade. Se hai acordo, pois claro, dentro do plan estratégico global que temos para o Xalo, que incluye moitas cuestións, unha delas é o deslinde, pero non é algo que se desmarque de outras moitas que son de interese das que se ven falando, claro que se trasladará, pero temos que esperar ese acordo e temos que, desde logo, respetar, neste caso, as decisións que poida tomar o Concello de Carral con unha cuestión que neste momento está estudando en solitario, que ten o noso amparo, pero que eles están estudando en solitario, e unha vez que o valoren, pois, lóxicamente, se queren ir para diante con eso, nós daremos toda a publicidade do mundo e máis, debatirase sin ningún tipo de problema. O procedimento de alteración do termo municipal, posteriormente, é algo que pasa á Xunta de Galicia, e despois ainda viría toda a parte urbanística. Unha vez que se fixera ese deslinde, que se alteraran os límites municipales, habería que facer unha modificación das normas subsidiarias, os veciños teríanse que facer cargo dos dereitos e das cargas que esa urbanización implica, nunhas cuantías que van ter que sufragar e que van ir seguramente por encima dos 5 millóns de euros, segundo estudios que había antigamente, e a partir de aí executaríase a urbanización. Neste momento, ese proxecto está feito, está o valorando o Concello de Carral. Anunciarase, sí, pero anunciarase no marco de todo o plan estratégico que nós temos con respecto á zona do Xalo. Plan estratégico. Rogos, a estrada que baixa cara ao Campo do Roxo á altura do cruzamento do Penedo e Seoane e na curva diante da Ponte do Piñeiro está en moi malas condicións. Agradeceríamos que se arranxe estes problemas canto antes e tamén o de outros sitios que tamén precisan estes mesmo tipo de arranxos. Ben, esa obra vámola a aprobar no plan de obras e servicios a semana que ven, seguramente. Toda a parte dende o cruce de Penedo hasta a ponta das Cristinas, que especialmente onde está dando problemas é na curva, que hai baches que estamos rebechando constantemente. Entón, xa lle anticipo que esa obra ímola atender nese pos, que lóxicamente despois é o que antes decíamos. Tardará en executarse e mentres iremos rebacheando cos nosos medios como podemos, que é o que fixemos ata agora.
Sabemos que dende fai xa algún tempo o local social da Baixa de Cerceda necesita arranxos inmediatos no edificio e mesmo na contorna do mesmo. Teñen pensado acometer estes arranxos? Cando teñen pensado facer? Sí, boa noite. Sí que é certo que ten moita falta de arranxar. Tamén é certo que estamos mirando, de feito, foron a mirar ali, foron a medilo para actuar sobre el. Estaba xa, de feito, un expediente aberto para abrir o contrato, pero cando chegou a hora de facelo, pois a persoa que foi a mirar, pois nada, resulta que está de baixa e non se vai a volver a incorporar, que vai a xubilarse. Entón, temos que, nada, vai a pasar alguén outra vez a mirar e habilitar, sobre todo, a zona, o añadido do que é o local social, e o outro vai a lixar e botarlle un produto para que siga aguantando as condicións que tal. Eso en canto ao local e, despois tamén está previsto facer ali renovar o parque infantil. En principio, este ano se fará. O pasado novembro sometes a información pública solicitada a solicitude de autorización administrativa previa a autorización da línea aérea de alta tensión Mostelo Meirama. Neste proxecto aparecen afectadas zonas moi afectadas de Cerceda, que é a postura do Goberno Municipal en relación a este proxecto. Presentou ou ten pensado o Goberno do Concello de Cerceda presentar alegacións a este proxecto, como se fixeron outros como, por exemplo, Carballo ou Coristanco. O prazo remata o día 31, cando din están traballando nas alegacións, teñen xa algo concreto preparado? Bueno, a postura do Goberno Municipal, como antes aclarei aos compañeros do Partido Popular, é contraria. Presentou, ten pensado o Goberno do Concello de Cerceda presentar alegacións? Sí, presentámolas. Dudo que algún concello que cita no momento de escribir isto que estuvera xa presentada, é posible, dudo, pero en todo caso, sin dúbida, están no mesmo barco. E xa temos presentada, como lle digo. Por lo tanto, eu non sei se quere que engada algo máis sobre o que antes aclarei. Pois esperemos que non se construa esta línea de alta tensión e, cando menos, conforme está contemplada. A Real Academia Galega dedicará no ano actual 2025 Día das Letras Galegas ao cancioneiro popular galego. Esta proposta de poesía oral impulsada pola académica Ana Boullón xa concorrera o ano pasado no que finalmente se homenaxeou a Luísa Villalta. Nesta candidatura están incluídas, entre outras mulleres, as cantareiras de Cerceda, Adolfina e Rosa Casás Rama. O Goberno Municipal ten previsto facer algún tipo de homenaxe ou actos de diversa índole debido á trascendencia que ten isto para Cerceda? Sí que temos pensado facer varias actuacións en canto ao tema da Real Academia Galega, que, como ben dís, é foi unha noticia moi agradable para o Concello. Estamos en contacto con Neto de Rosa, con Richi, para que a ver se o mesmo día, o propio Día das Letras Galegas, pode vir aquí a facer algún tipo de canción da súa avoa e da súa madriña, pero sí que é certo que tamén estamos esperando a que nos confirme, porque ten outro evento, entón, dependendo da hora a que o poida facer, a hora que teña, pois poderá vir ou non. E despois temos tamén en marcha aí unha compra duns libros para primaria e outros para nenos da ESO, relacionados. Un fala en concreto de Rosa e Adolfina, e faránse tamén actividades en relación a eses libros que se lles darán aos nenos seguramente o día do libro, o día 23 de abril, faránse actividades sobre eso. E despois, algunha cousiña máis que temos aí en mente, que non está cerrada, pero que tamén ten que quedar algo de sorpresa. Polo que sabe o BNG, hai un descontrol máis que evidente a hora de pasar os recibos das ofertas das actividades que fai o Concello. Tense previsto arranxar esta problemática que están a sufrir os nosos veciños? Cal é a raíz deste problema? Oye, como inciso, gostou unha resposta de Cristina, o de pode haber algunha sorpresa. Vou na recoller, porque é moi aberta, e sempre che dá moita liberdade e moito marxe de manobra, que iso, lóxicamente, cando gobernas,
sempre o aceptas favorablemente. Miren, primeiro, cubrir a plaza de tesorería, que estamos neste momento na RPT, e a nosa pretensión é cubrila, lóxicamente, que para iso incluímos modificar as ordenanzas para mellorar a xestión dos recibos e automatizar os ingresos e liquidacións co programa contable, o que permitirá dedicar horas de traballo a outras tarefas. Esa é un pouco a folla de ruta, falada tamén co Departamento de Intervención para corrixir esta situación da que son consciente e da que, sin duda, non toda a culpa, pero parte dela tíboa e o feito de faltar a interventora aqueles meses. Iso é certo que retrasou moitísimo o traballo, pero eu creo que ainda así que había xa un defecto que hai que corrixir e que en certa medida viña de atrás. Pois, sen máis, procedemos a levantar a sesión e moi boa noite a todas e a todos.